A sinatura do protocolo de colaboración por parte da presidenta de Portos de Galicia, Susana Lenguas, e a presidenta da Axencia Pública de Portos de Andalucía, Marifran Cariza, dá o impulso definitivo á Travesía Náutica Xacobea 2022, que partirá da localidade gaditana de Barbate este venres día 28. A expedición marítima ten previsto chegar a Galicia o día 10 de xuño, cunha primeira parada no porto de Baiona. Os veleiros participantes realizarán entón 3 etapas máis, unha ata Porto Novo con paso por Vigo e Cangas, outra ata Ribeira con escala en Cabo de Cruz e a última que finalizará o día 13 en Portosín, onde acadarán a meta por mar. A continuación, os participantes continuarán o percorrido a pé polo camiño portugués nos últimos kilómetros ata Compostela. Esta ruta marítima a vela, organizada pola Asociación de Náuticos de Galicia, Asnauga, rememora a traslatio dos restos do apóstolo Santiago. O seu obxectivo é promocionar o sistema portuario galego como porta de entrada de peregrinos neste ano xacobeo, consolidando ademais estes tráficos a nivel turístico en vindeiros anos. Portos de Galicia leva tempo traballando con este fin e xa o pasado ano distinguiu os peiraos deportivos da comunidade como portos xacobeos que funcionan como enlace entre o litoral galego e os camiños oficiais de peregrinación a Santiago. Tras a sinatura do convenio, as responsables de portos de ambas as dúas comunidades autónomas animaron os afeccionados á náutica recreativa a participar nesta peregrinación. Os interesados poden inscribirse a través da web de Asnauga. No evento participará tamén unha delegación de xornalistas europeos especializados que, tras vivir a travesía en primeira persoa, difundirán a importancia do camiño xacobeo por mar, ampliando así a súa repercusión máis aló das nosas fronteiras.